Creo que guai, moi guai, claro. Xa non só por eso do sitio, sino porque en Muros conoce a todo o mundo, entón ti necesitas un amplificador para tocar debaixo dun andamio e conoces aos 4 que tocan tamén a guitarra que van ter un amplificador para prestarcho. Entón, para eso, a hora de empezar a tocar, conocer os outros grupos e ter esa relación, está guai. Houbera concursos de banda e todos. O meu Muros grupo pegou fuerte. competira co grupo deles. O sea, de rivais a parella, ¿no? Sí. O sea, literalmente. Non sei. Quedaron Porque os nosos amigos estaban empezando a beber, os deles non. Entón eran alcohólicos todos. E nós viñamos despois de festa, a mí tocaron muitísimos huevos. E traían as entradas. Viñan co boto. Mira, tal o boto. Fío de puta, tiñas que meterlo na puta caixa, tío, o boto, joder. Era para meteron. Ti que opinas de Xoaquín? É mentira, non? Non, foi así. Eu teño votos deso ainda. Foi así, meu. El janou, el que vai dicir. Sin máis. En Muros pegou fuerte o rock. Sí, Eu creo que porque houve un moi festival, bueno, hai dous e tal, pero sempre hubo un festival de rock que era como, tocaba o grupo que había daquela no pueblo, sempre hubo grupiños e tal, que non pueblo é así, pegou fuerte, entón ibas a ver e ti querías ser como eles, entonces pois a partir de aí hubo moitos grupos. Pero sobre todo de ter unha sala de ensaio Eso foi insonorizada, increíble. con amplificadores, batería, e que era gratis. Entón con Juan, que- pasábamos E as podendo tardes gravar ali. con Juan, as primeiras maquetas nosas están gravadas ali. Claro. Que unha banda poda gravar gratis con menos de 20 anos, plan, que non tes un duro para nada, é unha animalada. Sí, sí.